O Salón de Plenos do Concello acollía a presentación da novena edición da BTT Ría de Noia, organizada polo Club Ciclista Toxo. A proba de carácter lúdico e non competitivo contará con 3 distancias, 25, 35 e 45 kilómetros. Hai varias disciplinas de 25, 35 e 45 kilómetros, que é unha proba non competitiva, sino que para o disfrute dos participantes. O circuito de 25 km é asequible para calquer participante a un nivel físico e técnico medio, e despois de 35 e 45 sí que xa son un pouquiño máis exixentes para que cada persoa opte o que este capacitada a facer. A saída da proba está prevista para as 9 da mañá dende Labarta, xunto ao aparcadoiro ali existente, para percorrer posteriormente varios dos espazos de maior encanto cos que conta o municipio, como é o caso das Ribeiras do Tambre e a central hidroeléctrica, entre outros. Contamos con un circuito íntegro no Ayuntamiento de Noia, recorrendo por todos os montes Orro, Polígono Industrial, Tambre, é un recorrido moi bonito, acércase a todo a central hidroeléctrica, as beiras todas do río Tambre, penso que non vai deixar indiferente a nadie. Dende a organización confían en acadar ese día os 400 participantes, unha cifra semellante á da última edición. O remate da proba, para todos aqueles que o desexen, haberá un xantar de confraternidade.